As aventuras de Minchi. Guau, Minchi, que che pasa? Que fas? estou intentando comunicarme con Rufino, o can dos meus donos. Que anda por aquí. Son unha mascota que fala moitos idiomas. A linguaxe dos cucos, cucú, cucú. E tamén a das vacas. Tamén che sei falar esta. A ver. E a das ovellas. Ai, e tamén sei falar a linguaxe dos gatos. Pero os gatos miañan, Minchi. Miañan. Mm. Miau, miau. Ai, os meus donos tamén teñen unha gata. Chámase Siva. É esta. A ver. Éche moi guapa. Miau, miau. Ui, sabedes que? Ese é o can Rufino. Lévase fatal coa gata Siva. Eu só intento que sexan amigos. Sí. Se outro día lle escondiche la comida a Rufino e Rufino pensou que lla roubara a gatiña Siva. Sí, pero iso é porque me gusta facer trasnadas. Rufino e Siva teñen que espelirse un pouco. Son unhas mascotas moi dormiñonas. E a gatiña Siva tenche unha mirada moi falsa. Shhh, cuidado, Minchi, que non te escoites, Siva. Os gatos teñenche un oído moi fino. Vouche contar un par de cousas sobre os gatos que seguro que te sorprenden. Investigamos. Claro, moi ben. Investigamos. O gato. O gato é un animal pequeno que pertence ao grupo dos mamíferos, ou sexa, os animais que alimentan as crías dándolles de mamar. Desde hai moitos anos, os gatos conviven connosco. Unhas persoas que vivían noutra época, os exipcios, crían que os gatos se podían converter en humanos, así que considerábanos case como deuses. Os gatos domésticos adoitan comer comida especial para gatos, pero o certo é que tamén comen, por exemplo, peixe. Estes bonitos animais comunícanse con xemidos, gruñidos e movendo o corpo. Este é o ruido que fan cando están contentos descansando. O gato oriéntase moi ben, así que pode afastarse do seu dono sen medo a perderse. Algúns gatos son capaces de volver ás súas casas percorrendo distancias moi longas. Vaya. Así que se os meus donos esquecen a gatiña Siva nun país moi afastado, é posible que volva ela soa para a casa. Pois manda truco. Non sexas mala, Minchi. Ai, a min non me importaría que me tratasen como a unha deusa, como facían eses povos antigos cos gatos. Minchi, moi exipcia te nos puxeches. Veña, por que non nos cantas unha das túas cancións? Paréceche. Vale, pero espera un momento. Os animais tamén se expresan. Veña, todos a bailar. Guau, guau, é un can. Miau, miau, é un gato. Mu, mu, é a vaca. Be, be, é a ovella comer. É mamá. Exprésate, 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 animais que se expresan. Hey, hey, hey. Exprésate, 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 animais que se expresan. Hey, hey, hey. Guau, guau, miau, miau, mu, mu, be, be, animais que se expresan. Hey, hey, hey. Vaia, Minchi, non deixas de sorprendernos. Oxe, cun revolucionario exprésate animal. Pero tes toda a razón. Os animais falan á súa maneira, así que debemos escoitalos. Sí. Mira quen che ven por aí detrás. Ben.